Boas tardes, señor Rueda. Señor Rueda, si me permite, si usted examinase a su comparecencia tras debatir sobre una problemática grave, seguramente que usted concordaría conmigo que a su respuesta fue reproducir un rol machista. A su respuesta fue reproducir un rol machista. Si usted fuera un consejero preocupado por esta cuestión, no tendría que haber esperado a que un grupo de oposición efectivamente tramitara urgentemente una interpelación. Usted mismo, si se tomara en serio a muerte de una mujer, por cierto, seis en Galicia en no año pasado, en 2014, con un incremento notable, y en este año estamos en la cuarta posición del Estado de muertes a mans de hombres machistas, pues se supone que usted de oficio tería comparecido para explicarnos con absoluto rigor qué es o que ten fallado. Y no tería que ter esperado a que a compañera Acuña efectivamente pedira que usted nos explicara o que aconteceu con una mujer de Ourense. O que aconteceu con una mujer de Ourense es un feito absolutamente impactante, señor Rueda. O que aconteceu con una mujer de Ourense, si me permite, daría para un conto de terror como aquellos que escribía magníficamente Alan Poe, de terror, se recrearía como ese objeto do que ten fallado por parte da administración pública, como ese objeto no que parece que é normal ou temos naturalizado que as mulleres recibamos palos ou que as mulleres morramos as mans de homes que son machistas e que son, reproducen o proceso de cosificación no que nos teñen compartido. E a verdade, señor Rueda, eu fágolle unha pregunta. Vostede di aquí que non lle gusta que chamemos machistas e que non lle gusta que se responsabilice o Partido Popular desas conductas reaccionarias e esas conductas que abondan nun sistema patriarcal cada vez máis regresivo, e non o decimos nós, o están a decir os expertos e as expertas, e un sistema patriarcal que cada vez é máis inxusto. Pero mire, señor Rueda, si nos facemos unha lectura fundamental das leis que vostedes dictan, vostedes o Partido Popular, as que dictan en Galicia e as que dictan no Estado, cando vostedes están recortando permanentemente en servicios públicos, en servicios de igualdade, en servicios de benestar, están atacando ás mulleres. Cando vostedes, señor Rueda, cando vostedes están dando, entregando, priorizando, como fixo o señor Vázquez, o conselleiro anterior de Cultura e Universidade, os centros con recursos públicos que segregan por sexos, vostedes están afondando nun sistema patriarcal profundamente injusto, señor Rueda. Cando vostedes atacan e recortan a sanidade pública prescindindo de máis de 2000 facultativos e persoal sanitario, están atacando as mulleres, señor Rueda, porque vostede comprenderá, e vou falar da xustiza, que con menos non se pode facer máis. Con menos non se pode facer máis. E xa hai moitos estudios que efectivamente ubican que hai unhas víctimas profundas desta crise, que é unha estafa, que somos as mulleres. Se os recortes van a alguén dirixidos, son exactamente a máis da metade da poboación, que somos todas nos. Os recortes matan e matan especialmente ás mulleres. Por tanto, que tería que ter feito vostede? Explicar aquí por que o ano pasado, segundo a propia memoria da súa consellería, nos ten dito que temos un 11,3% de mortes en mans machistas na media do Estado español, no quinto lugar, e porque estamos hoxe no cuarto lugar no Estado, señor Rueda, porque algo estamos facendo mal. E eu non quero responsabilizalo a vostede, e moito menos en termos persoais. Eu non veño aquí a exercer a moralina, veño a evaluar as políticas que practica o Partido Popular a modo de normas e as políticas que xestiona vostede como conselleiro. E esas políticas afondan efectivamente nun sistema desigual e machista, señor Rueda. Sinto decirlo, pero é así. Mire, señor Rueda, nesta Cámara permitiuse que a unha deputada se lle chamara por un deputado do Partido Popular fea e aquí non pasara nada. Eso é verdade. Silencio, por favor. Poden poñerse como hidras.
poden poñerse como hidras. Tranquilidade, ladran, silencio, luego cabalgamos. Por favor, ladran, luego cabalgamos. Silencio, aquí señora, nesta Cámara chamouse a unha deputada silencio, fea por favor. E non pasou nada. Por tanto, e non pasou nada por ningunha de vos, nin ningún de vos. A reacción foi calar a boca. A reacción foi calar a boca. Entón, cando nesta Cámara, que é a Cámara sacra, sagrada, do pobo galego, cando se lle permite a un deputado do Partido Popular, efectivamente, acudir a un proceso de reproducción de roles masivo, cosificando as mulleres deputadas, aquí non pasa nada, imagínense o que pasa cando vostedes gobernan e actúan, efectivamente, a través dos orzamentos públicos. Pero mire, señor Rueda, non se trata de leis. Eu, sinceramente, veño do dereito, creo que temos leis dabondo. Non se trata de leis, trátase de cumplir as leis que temos. E atrévome a dicir que no día de hoxe non é que fallen os protocolos, é que as leis que temos non se cumplen polo goberno do Partido Popular. Por exemplo, eu voulle falar deses informes que proveñen da avaliación da súa consellería, pero voulle falar, por exemplo, do que reflicte a última memoria do Tribunal Superior de Justicia de Galicia, no que fala, claro, e eu creo que vostede aquí sí que debería dar algunha explicación destas, pero non para reprimilo, non, para mellorar. Porque sabemos, e vostede o sabe mellor que a min, que hai eivas sustanciais que teñen a ver cos recursos materiais. Vostede cree, vostede sabe como traballa un xulgado que compatibiliza a instrucción penal con a violencia de xénero? Eu sei que o sabe. É imposible, señor Rueda. É imposible. É imposible. A xente, cando acude alí, queda abraiada, efectivamente, insoportable. Eu non sei como a xente ten tanta paciencia. Pero mire, é que destas normas das que falamos, da preservación mínima para non sufrir un proceso de victimización secundaria, xa falo no ámbito judicial, non se cumple, señor Rueda. Non se cumple porque os nosos tribunais non están adecuados para elo, señor Rueda, por falta de medios. Pero mire, que nos di, por exemplo, a memoria do Tribunal Superior de Justicia de Galicia? Cuestión relevantes. Por exemplo, nos protocolos de actuación non se incorporan os informes que expiden os CIN. Supoño que estaremos de acordo eu e vostede, o di o Tribunal Superior. Podemos mellorar en eso? Creo que é importante. Por que? Porque as mulleres que fan seguimento, tanto as letradas como as psicólogas e as sociólogas que alguna hai en algún CIN que están traballando casuísticamente con esas mulleres, coñecen o percorrido vital das mesmas e nos están sinalando os expertos que é, dende logo, relevante que incorporemos eses informes efectivamente aos procesos. Pero, por exemplo, nos están dicindo que non se incorporan os informes psiquiátricos, os informes sanitarios, para facer o percorrido, señor Rueda. Nos están dicindo tamén que por parte dos imelgas non hai inspeccións oculares, na maior parte dos casos, agás agresións absolutamente contundentes. Isto fala a memoria do Tribunal Superior de Justiza. Nos están dicindo que non hai, no maior dos casos, pois efectivamente, investigación vecinal. Nos está dicindo que hai eivas sustanciais nos imelgas no que atinxen a recuperación integral das víctimas. Nos están dicindo, e aí os datos son contundentes tamén no Consello Xeral do Poder Judicial, señor Rueda, que efectivamente se está incrementando o número de quebrantamento de medidas cautelares. É a súa responsabilidade? Non é. A súa responsabilidade é mellorar o que temos. Eu xa sei que se un home quere matar a unha muller, vaina matar. Teño claro, ninguén pode impedir que alguén mate a alguén, señor Rueda. Si eu xa o sei, por tanto, non vou frivolizar con isto. Pero efectivamente, temos moito que facer e vostedes, cos seus recortes, están agravando a situación, sin lugar a dúbidas. Pero temos, ademais, un elemento que sinala a memoria do Tribunal Superior e que hai unha tendencia na reiteración das conductas, señor Rueda. Algo estamos facendo mal. Señor Rueda, vostede cree que cando a Secretaria Xeral de Igualdade dalle un premio a unha empresa que non sei como se chama de princesas, axuda a que haxe igualdade entre os homens e mulleres, señor Rueda? Por favor.
Cando a Coruña, a cidade da Coruña, dá un premio que se titula Guapa, con W, eso axuda a que as mulleres, a miña filla Carmela, melloren a igualdade no rol social. Digolle que non, señor Rueda. Cando a Radio Televisión Española hoxe di, sin cortarse e sin dimisións, que xa está ben de que Pedro Cerolo abra os telediarios porque é gay, señor Rueda, están vostedes axudando o Partido Popular a igualdade de xénero? Non, señor Rueda. Por tanto, sin facerse responsable dos mortes das mulleres, e o que lle pedimos... Rematou o seu tempo, señora Díaz. Señora Díaz. Grupo Popular, ten a palabra...